Bos días, hoxe estamos aquí na comarca de Lugo dun dos restaurantes de referencia, Mesón Crecente, con Loli, que leva casi 40 anos traballando na cociña. Un restaurante con 90 anos de antigüedade de historia, xa foi súa sogra quen iniciou a tradición deste local de restauración e hoxe vamos a elaborar unha das receitas tradicionais da nosa gastronomía, que é o cabrito asado, coa receita que a facían as nosas avoas desde tempos inmemoriables. É unha receta exquisita porque aproveita a calidade do noso produto con ingredientes básicos que son o aceite de oliva, o sal, o pimentón, o allo, o perexil, a cebola e un pouquiño de azafrán. Agora vamos a cortar esta pata de cabrito. O cabrito, como é ecológico, a verdade é que é un pouquiño duro, ten moita fibra. E levalle un pouquiño de tempo pasarse, pero logo vai a estar moi bon. Pómolo aí na pota. E este é a zanca de adiante. Agora botamos un pouquiño de aceite. De oliva, iso é moi importante. Logo poñemoslle perexil. Bueno, este allo, agora vai o perexil. Agora poñemoslle un pouquiño de pimentón picante. Un chorriño de aceite. Ponemos así por encima. Bueno, y ahora cortamos a cebola. Bastante cebola, para que faga unha salsiña rica. Bueno, e agora poñémoslle un pouquiño de sal gorda. E agora remexemos un pouquiño. E nada, agora esperar como 2 horas, aí a fuego lento. Pois agora isto xa o temos a punto para botarlle o líquido. Pois agora vamos a poñer un pouquiño de pimentón, un pouquiño de azafrán, un chorriño de coñac, e un pouquiño de viño blanco. Un pouco non, bastante, un vaso completiño. Tapamos. Mexemos un pouquiño. E outras 2 horas máis. Xa está doradito, xa está listo para levar á mesa. Poñémolo na bandexa e xa listo para ir á mesa.